Morto en setembro, canteiro en Seville, desceu cincento, futuro fabril. A esperanza feita sangue, morrer ou vencer os vampiros da noite non che deixan ter. Ola de novo. Ben, penso que non nos estamos entendendo moi ben aquí, non vexo moitas trazas de nos estar a entender. En primeiro lugar, a partir xa da propia definición da geada. Comezarei cos casos que pon César da suposta geada de falantes do norte de Portugal. As dúas mostras non son boas acústicamente, mas paseinas por un editor de vídeo, de feito unha versión mellor dunha delas, da que me pasou, da que tiña o César, e este é o resultado. Poucas, agora hai poucas, antes había moita gente, agora hai poucas. Agora hai poucas, antes havia moita gente, agora hai poucas. Agora hai O Racagora era para ser matado nos Santos. O Racagora era para ser matado nos Santos. Agora era... Sinceramente, destas varias instancias da palabra agora, eu só percibo unha geada en un caso, na falante maior. Os outros casos son non claros e sobre todo son realizacións sonoras. Se temos unha fricativa sonora, como que os coito eu nalgúns casos, non se pode chamar iso unha geada. A característica, eu non a defino como geada. No primeiro que temos que estar de acordo é que sistemáticamente a variante principal da geada é surda, non voceada, porque a fricativa sonora é unha das posibles realizacións dese fonema en posición intervocálica, como é o caso. Hai outro elemento tamén nestas formas, como algunha outra que aparece un vídeo por aí que é a forma antigo, creo, por un falante de Portugal, que é a vogal que segue a esta variante de suposta geada, vogal posterior, é dicir, toda a zona velar, que, por certo, algunhas caracterizacións destes sons como sons gutural, etc., tampouco ten ningún sentido do ponto de vista articulatorio, non existe a zona gutural como tal, son a zona posterior, velar, farinxea, incluso a larinxea. Repito, é unha zona posterior afectada polo timbre das vogais, por cuestións de coarticulación, de maneira que non é tampouco extraterrestre ni extraordinario que un son que vai seguido unha vogal posterior o U se realice tamén de maneira máis posterior ou recuada e poda ser casi farinxea, de acordo? Igual que un son G diante unha vogal anterior como IE tamén é máis acentado. Gui, G, ou con geada G, G, ají. De facto, na propia fala de César, que ten geada, digamos, no seu dialecto nativo, e que mantivo ou que recuperou, non sei exactamente, eu escoito variantes, a maior parte delas son farinxes, mas hai algunhas claramente velares tamén. De maneira que, pero sí todas surdas, iso sí. O que quero dicer con isto é que primeiro, a geada é unha variante ensurdecida, e iso quere dicir, repito o meu argumento, reforzada. E para isto quixera apoiarme só nunha interpretación impresionista da geada galega por parte de Vicente García de Diego na súa Elementos de Gramática Histórica Gallega, creo que é ese o título, de 1909, onde di o seguinte. É a citación que está no pé de páxina, na nota rodapé 35, e isto é do manual de Xosé Ramón Freixeiro, o seu manual de lingua galega, o volume sobre fonética e fonoloxía. Di García Diego, ante A, O, U, G, a letra G, é unha visión, claro, ortográfica da realización dos sons, ante A, O, U se pronuncia algo máis fuerte que en castellano. G, sonido que algunos, sobre todo en ciertas regiones, exageran hasta hacerla como la J, de esta lengua.
Esta pronunciación, reputada como defectuosa, recibe el nombre de geadas. Isto é, normalmente, no galego, ante A ou U, se pronuncia algo máis fuerte que en castellano. E este son pode chegar incluso a ser o G, a J do español. Mas, se reparamos, o que está a dicer García de Diego é que xa o son, na maior parte da realización, supoño, de G galego é máis forte. E como se pode interpretar isto? Como interpreteu, polo menos? Pois, tendo en conta que a maior parte das realizacións de G, de feito, son intervocálicas, con esa fricativa intervocálica a G, un son máis forte, sin chegar a reforzada a J. Por tanto, si hai posiblemente constancia de que esta fricativa a G era a realización do galego, como continúa a ser, repito, variablemente en Portugal. E estas son algunhas das pronuncias que encontro nestes falantes portugueses. César é moito categórico cando di que eu non teño unha proba de existencia de G, de maneira que non hai proba de que a famosa gueadas fosen na realidade readas, é dicir, realización fricativa, sonora, desa H, o gato, etc., sin ter ensurdecido aínda. É a miña impresión de que así, por un simples argumento, se a geada ensurdecida xa existise no galego cando a presentación do español G, como é posible entón que un falante de galego que xa tiña unha geada aínda farinxa máis ensurdecida a J, non realizase correctamente a variante española J, sendo tan semellantes, porque o que teñen común é a ensurdecimento, precisamente. E iso é algo que o que os proponentes da tese autonomista da geada teñen que probar, é dicir, a carga da proba está máis ben aí neles, porque senón, repetirei e sintetizarei o meu argumento a partir destes cuadros. Repitamos o argumento. Nesta representación, o proceso de debilitamento ou lizón vai ser marcado coa cor verde e o de reforzamento a cor vermella. A vermella tamén se utiliza para estes símbolos adicionais que vemos aquí, mas iso é porque o PDF xa os contiña, mas non é argumento. Unha oclusiva sonora G debilítase en R, a G, para chegar á actual forma aproximante a G, o gato, que é común, español, galego, catalán tamén, non? E variantes do portugués, como dixense, non debilitaron, de acordo? Este é o proceso do debilitamento. A geada consiste nun proceso de reforzamento. Como se chega até aquí, ajá, ou ajá, ou ajá, e outras variantes máis surdas, pois ben, parece lóxico que para chegar a farinxa surda, que é común agora, antes polo menos se teña pasado pola velar surda, que é a que está contigua, digamos, a velar sonora, a G, é dicir, equivalente a J. Por tanto, tampouco é descabellado pensar que precisamente a geada anterior ou originaria era máis parecida ao son español J, porque é a surda correspondente a sonora G. César fala de aspiración como se a aspiración fose algún tipo de noción, digamos, precisa. Non o vexo. Realmente, a única variante aspirada sería, en calquer caso, a J, a glotal. A farinxa é unha fricativa J, con bastante estridencia, menos estridencia que a velar, J, de todas maneiras. Por tanto, este é o cuadro, digamos, articulatorio que é o meu ponto, de vista. Non podemos acceder a moitísimas das cuestións que menciona César na súa exposición. Que acontece, entón, no cuadro xeral de como entran aquí despois a K, a lingua, etc., no cuadro seguinte?
Esta é a distribución de variantes, en principio, do fonema G en galego, de variedades sen geada, nas distintas distribucións. En primeiro lugar, na posición medial após-nasal, que é a forma máis resistente á geada, en termos patrimoniais con G como lingua, ou outros que proceden dun K latino, como un dominicu, que é de domingo. Moi ben. En verde se marcan as fases da lenizón. Primeiro, a partir do K, en todas as posicións, de K a G, sonorización. Segundo, en posición intervocálica. E terceiro, fricativización, digo, e terceiro, unha lenizón aínda posterior en posición tamén intervocálica. Bueno, intervocálica e depois de outras consonantes, etc., pero simplificando, que é aproximante ao gato. Contrastemos coas variantes con geada. Este sería o proceso de reforzamento da geada nas distintas distribucións do fonema G a partida. Primeiro, en posición intervocálica ou depois de certas consoantes, o jato. Que é iso? O jato. Mentras que se continuaría a dicir, di que preferes, can ou jato? Gato. De acordo? Ou ben, que ves aí? Un gato. Segunda fase, o ensurdecimento afecta tamén a posición inicial absoluta, o reforzamento por ensurdecimento. Jato. Excepto, claro, a posnasal. Terceira fase, ensurdecimento tamén a posnasal, un jato. E cuarta fase, que esta é a que tampouco nos entendemos ben, César e eu, a fase de reforzamento por ensurdecimento incluso con que, as queadas. A queada é outro reforzamento. De maneira que, digamos, sistémicamente é equivalente que se diga lingua, domingo ou lingua e domingo. O que acontece é que desaparece totalmente, como vemos aquí, xa o fonema G. E non podemos afirmar que nesas variantes existe ni sequer o fonema G se isto é sistemático. O que temos no seu lugar é, de novo, unha velar que surda que ocupa o lugar que antes tiña o fonema G. En resumo, nin César nin eu temos probas de como era a realización inicial, por exemplo, destas variantes de geada. É dicer, é perfectamente posible que as primeiras realizacións de geada fosen a velar española G e que a farinxe actual sexa máis dominante, sexa precisamente un debilitamento, de alguma maneira, da velar española. G. É posible que fose ao revés. Non temos grabazóns daquela época, temos testemunhos impresionistas que apontan para esa realización máis forte, de alguma maneira, de G. Temos testemunho das gueadas, que eu interprete como gueadas, claro, e temos, sobre todo, a lógica, digamos, articulatoria. Como se pasa dunha variante que ten os dous trazos de velaridade e sonoridade a outra variante que perde a sonoridade, como G, etc. Como se pasa no cuadro de variantes máis fortes, as máis débeis habituais, das variantes sin geada, das variedades sin geada ou as máis fortes das variedades con geada. Se lle presenta o problema, supoño, calquer fonetista, diría, parece lógico que sexa así. Outra cuestión é, parece lógico, penso eu, que sexa como expuxe eu, porque as mudanzas fonéticas son graduais, e teñen esta lógica de articulatoria natural, de algún sentido, non? Outra cuestión é o peso relativo que pode ter tido o español nisto. Outra cuestión é esta. Podería existir a tendencia do galego a manter variantes máis fortes como a G que as aproximantes actuais a G das variedades sen geada,
podería, mas hai que explicar ese ensurdecimento da geada. E para isto, bueno, si anda como un pato, non? Nada como un pato, voa como un pato e fai os sons dun pato, é un pato. Obrigado. Ben, quero lle agradecer de novo ao Celso a súa implicación e a súa xenerosidade ao permitir este confronto dialéctico que eu acho que non debe concluir cun punto de acordo, é imposible que cheguemos a un punto de acordo en tan pouco tempo, senón que o interese fundamental para min é fornecer datos a todos aqueles que queiran coñecer realmente cales son as razóns dos que din que a geada é unha influencia do español e dos que dicimos que é todo o contrario, é a forma propia de pronunciarmos e precisamente é propio dunha postura españolista contemplala como algo a rexeitar. Ben, dito isto, este vai ser o derradeiro vídeo que vou facer sobre o tema, vai ser a conclusión e ademais a miña réplica final ao que diu o Celso. Celso pregúntame que é a aspiración, que ele non entende moi ben a que me refiro con iso. A aspiración é un concepto da fonética bastante asentado, vamos. Ten moitísimo, incluso xa hai debate sobre se hai aspiradas sonoras, xordas, pero é algo moi habitual atoparmos a aspiración na fonética. A aspiración é a relaxación, a abertura dos órganos a hora de vocalizar, é a abertura da glote. A glote ábrese totalmente e pronúnciase unha consoante non sen antes un pequeno retardo antes da voz que é o que se coñece precisamente como aspiración todo en conxunto. A fricativa farinxal, por exemplo, ou a faringal, perdón, ou a fricativa laringal son precisamente consideradas aspiradas habitualmente precisamente por iso. É moi doado de ver onde se producen e como se producen cando empregamos espectrogramas. Así o ouvido é bastante complicado. De feito, xente como Quilis dicía que era moi difícil, canto ás aspiradas, determinar que son exactos, eras sonoras, eras xordas, de onde se producía, precisamente pola debilidade que se dá na súa pronuncia. É moi doado diferenciar a aspirada do velar, do J velar, se nos fixamos precisamente onde pronunciamos é nese pequeno retardo que facemos ao principio. Cando eu digo hato, o que estou facendo é, primeiro, tarda un pouquiño en entrar a voz, abro completamente a glote e os órganos de pronuncia, o punto de articulación é a farinxe, e despois prodúcese o son. Pola contra, se digo jato, se nos fixamos os órganos están pechados, a glote non está pechada de toda, pero está focada, moito máis pechada nun punto determinado, e ademais o punto articulatorio é o veo da boca. Polo tanto, se somos capaces de articular ben as dúas, é bastante doado identificalas. A aspiración é un invento para poder xustificar a geada? Non, existe aspiración en moitísimas linguas do planeta, sobre todo as linguas semíticas e árabes, pero tamén outras moitas. Hai un fenómeno que se dá, xa o comentei nun dos vídeos, que é a Georgia ou Gorgio, como queiramos pronuncialo, toscana, que pola cal o C latino acaba transformándose precisamente nunha aspírase, acaba sendo un son moi parecido ao J do español, ou a fricativa velar, ou a nosa faringal fricativa. Por exemplo, amico en latín, en toscano daría amigo. En galego tamén dá amigo. É unha cousa bastante parecida. É un fenómeno totalmente natural, evolutivo desa lingua. Pero temos tamén casos de aspiración máis próximos aínda. Por exemplo, é unha cousa moi curiosa, o H do español, o español é a única lingua da Romania na que desaparece o F inicial do latín. Famine en latín dá fame, fome, múltiplos variantes, pero sempre con F inicial na maioría das linguas. Pola contra, no español, non. E por qué? Pois precisamente porque no sur da península, nun momento determinado, aspírase. E inda hoxe, en Andalucía, conservamos a aspiración dese F. Por exemplo, fame
en galego, do famine latino, dá hambre en español moderno con H, que é esa evolución extraña, pero resulta que temos sitios en Andalucía onde ainda se conserva hambre, con fricativa faringal, ademais. É onde tamén, por exemplo, hondo se conserva como jondo ou hondo, e que se grafa como jota, porque claro, a grafía referencial en todo momento é do español, e interpreta tanto a faringal, a hato, a liña, hondo, como a velar, interpretas da mesma maneira grafas jota. Ben, dito iso, de que a aspiración é un fenómeno bastante normal, é que en español non poderíamos explicar o H precisamente sen isto. Tamén se dá, por exemplo, en linguas non románicas, en alemán, por exemplo, nos dialectos do sur, nos dialectos de Suiza, o K intervocálico acaba pasando tamén a ovulares, que son moi próximas á faringal, son tamén sons aspirados. Entón, estamos falando de fenómenos que son normais e que son naturais, que son habituais, vamos, nas linguas sen ningún tipo de interferencia. Entón, non cuestionemos o tema de que é unha aspiración ou non, ademais eu sei perfectamente que o Celso brinca con isto porque sabe perfectamente ao que nos estamos referindo. Fala tamén Celso, cita a García de Diego para xustificar a súa tese a partir dunha cita de Freixeiro Mato. Ben, García de Diego é un aragonés que, como quen di, pasa por aquí e coñece moi superficialmente a nosa lingua. Que García de Diego diga que diante de I e de E non é errada, que diante de O e de U sí, pois ten moi pouco valor. Valor ten, por exemplo, os estudos dialectolóxicos de Zamora Vicente dos anos 50, valor ten que teñamos un texto do século XVIII no que aparece claramente diante de I e de E, grafado con geada tamén, e que nos dá conta de que iso non ten sentido ningún, é unha voz no deserto que non é moi pouco coñecedora ademais da realidade do noso idioma. Tamén quero dicir, a partir da cita de Freixeiro Mato, que a postura de Freixeiro Mato é, aberrante para calquera persoa que lea con pouco de detemento, que intente afondar un pouquiño na perspectiva que ele dá, os puntos, por exemplo, polos que xustifica, porque polo menos o Celso colle a teoría funcionalista de Schröten para xustificar a súa postura de que pode ser un castelanismo ou de que é un castelanismo a geada. Pero é que Freixeiro Mato colle literalmente a tese de pensado e ademais engade puntos que son claramente preconceitos de clase e preconceitos coloniais. Por exemplo, argumentar como que a geada debe ser rexeitada, que xa foi rexeitada polas clases medias galegas do século XVIII, que elas sí que estaban sabían castelán e que por iso sabían opinar mellor e que eran bilingües e todo, é dicir, estamos dicindo que a clase máis españolizada rexeita o fenómeno e que iso é algo a favor de que digamos que o fenómeno debe ser rexeitado. E iso digo el. Ou que, por exemplo, que non hai geada, en Lugo a geada desapareceu rapidísimo no século XX, había geada, está constatado ata Cospeito e ata Bejonte, e iso vai nunha retirada veloz, como unha retirada moi semellante á do Seseo, cara ao occidente. El explica, asume a teoría de que iso é pola boa influencia dos mestres nas escolas que exterminan este bárbaro defecto que el cita moitas veces utilizando gramáticos e que acaban con ele, que en cambio en Occidente non. Claro, isto en si mesmo, é dicir, os mestres de Lugo eran mellores cor do Occidente, entón acaban antes co fenómeno. Despois, desde cando a escola aculturizadora, españolizadora, é algo favorable á restauración dun idioma desprazado e sometido. Iso non ten sentido ningún. E Freixeiro di cousas así, di cousas que non lle caben na cabeza a ninguén, vamos, que teña un pouco, que afonde un pouco no que está a afirmar. Entón, eu agradezo moitísimo por iso que o Celso non escollese a postura de defender a pensado nin as barbaridades que di Freixeiro, senón todo o contrario. O que tenta é, a partir dunha proximidade fonética, xustificalo por un influxo de alguna forma en algún momento histórico, que sen concretar, pero que puido vir por aí. Nese sentido, a partir desa óptica, sí que pode ter un pouquiño de aceptación pola miña parte, e vou acabar na conclusión dicindo por qué. Pero, tal como, é dicir, coller a Freixeiro, iso, vamos, non hai por onde botarlle man, vamos. Ten unha cantidade de prexuizos que non é normal. Despois, un dos prexuizos, unha das barbaridades de pensado, eu creo que se damos un pouquiño a volta ao asunto, dámonos de conta. Se meus tíos seguen tendo geada,
en español e manteñen a geada en galego, iso é porque asocian que o G é en español e a geada en galego. Iso sucede porque cando falaban español, falarían en todo momento con G, cando era en caso de G. Entón, para asegurar que acertaban máis, faríano todo con geada. Ten moito máis sentido así, que a geada sexa anterior á geada, que pensar que primeiro, imaginemos, meus tíos son xente que está viva, que ten gueada en español. Entón, imaginemos, se iso sucede no século XXI, imaginemos no século XVI, XVII, XVIII, que alguén teña que primeiro saber español, meter gueada en español, despois corrixila con geada, e despois dai, como se fose un continuum da lingua que se está impondo á lingua propia, trasladar esa pronuncia con geada á propia. E xusto nas zonas onde se conserva o seseo, ou mesmo en zonas, como os Ancares, onde aínda se conservan, hoxe, vogais nasais, como en portugués. E nesa zona tamén había geada. Entón, é extraordinario. Vaya forza que tiña o español, pero neste caso concreto. Nos outros non. Ben, entón, eu creo que o primeiro é a geada, é evidente para min, ademais é que experimentei non carne propia e despois ven a geada cando se fala en español. Despois, o problema da tese do Celso é que, collendo a tese de Schurten, o propio Schurten dicía que o paso de NG a NK, de ningún a nincún e de ninguén a ninquén, é o que botaba abaixo a posibilidade de que iso fose unha influencia do español. Por qué? Porque en algún momento se houbo esta fobia ao son G, que provoca que todo sexa con G, con geada, pois non ten explicación ninguna que ese G non sexa sustituído por un G, e si por un K. É dicir, é unha cousa moi extraña. E máis extraño aínda é que conservemos ese son maldito, que queremos fuxir del porque se rinde a nós, que é o G, nas falas que teñen geada en todo caso. É dicir, iso non ten sentido ningún. Se houvese unha fobia ao G que sustituíse o G todo por G, que o corrixise, como é que mantemos o G despois de nasal? Por iso, Schurten dicía que iso lle quitaba valor a posibilidade de que fose un españolismo. De todos os xeitos, no caso de que Celso tivese razón, atopámonos diante dunha dificultade. Cando eu dicía que iso non se conserva na fala actual, non, evidentemente, unha aproximante, é dicir, o debilitamento, o relaxamento dunha consoante intervocálica, pasa primeiro por unha fase fricativa e despois pasa por converterse en aproximante, sí. Claro, pero o problema é que se imos xustificar a gueada a partir dun son fricativo G que se pronuncia tamén ao inicio das palabras, é dicir, gato, agora, amigo, que houve un momento no que iso foi así, e que dai pasamos á geada porque se nos parecía ao J do español, que é sintetizando o que di o Celso. Cal é o problema disto? Como é que non se conserva en ningún lado esa forma? É dicir, as formas que non teñen geada, as variantes que non teñen geada no país, ningunha conservou un gato, din gato, como ao principio, é dicir, din unha plena, un gato pleno, como en latín, como en español. Entón, como pode ser que non se conserve no resto de casos independente, alén do intervocálico, que aí sí puido pasar a aproximante e tal, pero como non se conserva nos outros lados? E non se conserva. Entón, esa tese dicía que Celso parte de que houve un reforzamento, e que ese reforzamento non ten explicación na cadea de evolución das consoantes do indoeuropeo xa prácticamente ata as linguas actuais, porque tenden á desaparición. É certo, pero vémolo no caso do H do español. Cal é o caso do H do español? O F acaba relaxándose, acaba aspirándose e acaba desaparecéndose na maior parte dos casos. E resulta que xusto a aspiración nese momento previo á desaparición é como a nosa. Pasa unha cousa parecida ao da Georgia Toscana tamén, unha evolución moi parecida ao que dicía antes do alemán, hai moitos máis casos. Entón, nesa evolución lóxica, unha das partes da evolución é esa aspiración, que no noso caso é faringal. A maioría das falas con geada hoxe teñen o son faringal. Jato, agora, a maioría. Entón, cal é o punto en que non ten explicación iso dentro da evolución lóxica das linguas da Romania? É o máis normal. É o máis normal que iso suceda. O que sería extraño sería se pasase a un avelar, precisamente,
como di o Celso, pero que non pasan a velar. A maioría, volvo a insistir outra vez, a maioría do territorio non pronuncia velar. O da velar ven de antes donte. Cando el di, por exemplo, que non podemos saber se era velar ou faringal, se era forte, por dicilo dunha forma máis coloquial e que se entenda, ou se era aspirada, antes, sí que o sabemos. Sabémolo porque hai estudos desde os anos 50 de como se pronuncia. E non só. Os mapas que están feitos no ALJA 41, creo que é, unha cousa así, o mapa da geada, que aparecen as distintas pronuncias de geada, ovular, faringal, velar, no país, foi corroborado ainda recentemente por Sabela Labraña nun traballo da Universidade de Cataluña que o someteu á máquina da verdade que lle chaman os fonetistas, que é a máquina de espectrogramas, no que se ve exactamente cal é a representación dos sons e sabemos exactamente que sons son. Entón, nesta tesitura sí que sabemos, e ademais é que é moi doado de comprobar, que se imos a calquera zona de geada, falamos cun señor maior e falamos cos fillos, imos comprobar que o señor maior ten unha geada moito máis aspirada cos seus fillos e cos seus netos. Os netos directamente terán velar. Como o Celso di que eu teño ás veces, e seguramente sí. Por qué? Pois porque eu fun á escola, e a min nunca ninguén me ensinou a ler coa miña propia pronuncia. Ninguén. Entón, con que pronuncia aprendín a ler? En galego sen geada, sen ningún tipo de son parecido. En español con J. Entón, moitas veces, sobre todo cando estou lendo ou cando estou falando de temas relacionados coa lectura como estes, de un nivel de abstracción un pouco alto, pois sí, é certo, tendo a... seguramente sí. Miña nai, en cambio, non. E miña avó tampouco. E iso tamén nos dá outra mostra máis de cal é a tendencia evolutiva do fenómeno. O J, claro que pronunciar un velar é totalmente unha influencia do español, pero que iso é de antes donte, e ven das escolas. E sabémolo porque podemos comprobalo fidedignamente a través dos testemunhos históricos. Zamora Vicente recoñece a pronuncia faringal xa nos anos 50, insisto. E tamén recoñece ese retroceso de leste a oeste. Despois, o dos espectrogramas e as recolleitas. A única forma de sabelo a ciencia certa, insisto, é utilizando espectrogramas. O que nos di o Celso de que as falantes portuguesas que escoitan no vídeo non teñen geada, eu creo que é totalmente subxetivo. E volvo a repetir o que dicía Quilis, que a debilidade deste son aspirado fai moi difícil a súa identificación correcta. En todo caso, a única maneira de sabelo sería indo ali. Eu vivo a 20 km desas señoras, de todos os xeitos, dese lugar en concreto, neste momento. Entón, podría ser interesante ir ata ali, ao mellor indo ao Fao, para escoitalas ao vivo. De todas formas, hai outra señora aí de exactamente ese mesmo lugar, que arriba de Mouro, desa mesma parroquia, que tamén di agora, ímola escoitar agora. Eu recoñezo totalmente como a que pronuncian na miña zona, é dicir, é exactamente o mesmo son. O mesmo que me pasa cando vou por exemplo, a Wikipedia e busco fricativa, que ainda o fixen hai pouco, a ver se había algún arquivo sonoro, fricativa faringal, para escoitar, escoito as distintas pronuncias da fricativa faringal xorda nas linguas do mundo, por exemplo, o árabe, e aparecen, son exactamente o mesmo son que pronunciamos nós. Os árabes, por exemplo, no caso do árabe, na Wikipedia aparece hal, pronunciado así, que ides ver que é o mesmo son, é que, vamos, son capaz de identificar os meus propios sons na miña propia lingua. Eu, para min, insisto, esas señoras portuguesas falan o mesmo pronuncian exactamente o mesmo que a min ou ca xente da miña zona. É que non é só que o diga eu, ademais, volvo a insistir, Alves Pereira, Schneider, Carballo Calero, vamos, que me teñen máis crédito de coñecemento do territorio do noso idioma que a García de Diego. Agora penso que já vê um Alves de Linho, olha. Agora penso que já vê um Alves de Linho, olha. Agora penso que já vê um Alves de Linho, olha. Agora penso que já vê um Alves de Linho, olha. Outro punto importante disto, da distribución, é o tema da geada nos Ancares. Se hai geada nos Ancares, que é unha illa, e despois un mar de non geada, que é a cuarta parte do territorio, as 3/4 partes teñen geada, e despois volve a haber geada, esa estreita columna que vai que ocupa a metade da provincia de Lugo, un cachiño da Ourense. Pero se hai aquí, e hai aquí, o normal, sabémolo pola sociolingüística, cando hai dous fenómenos illados que se dan, unha marxe que non hai, o normal é que houve un traslado de poboación, dunha parte para outra, ou que ese fenómeno foi xeral, deuse en todo o territorio desa lingua. Entón, imos partir da base de que, vendo o retroceso de Lugo,
que sí que houbo en todo o territorio, é dicir, que foi xeral. E iso tamén causa outro problema a hora de explicar tanto a aparición como a desaparición. Outra cousa tamén moi curiosa é como aceptamos as teses que Celso chama autonomistas, é dicir, propias, endóxenas, de transformacións endóxenas do propio idioma no español, no caso do H, que comentei agora un pouco, e no caso do J velar, que son insólitas nas linguas romances, dous casos raros, e que curiosamente son explicables polo influxo do árabe, porque ademais danse en Al-Ándalus. En cambio, non lle atribuímos a iso para nada, creemos que, eu creo que aí ten un pouquiño de peso ese sentimento de reconquista españolista que intenta evitar por todos os medios o influxo árabe. En árabe existe o J velar e tamén existe a faringala aspirada, de feito hai na xorda e hai na sonora tamén, hai as tres. Que se acepte que o da aspiración e desaparición do F inicial dando a H e que a aparición do J de forma tardía, pero de sur a norte, entre ser falantes que acaban de aprender español e que acaba consolidándose no século XVII e no XVIII. De feito, no XVIII, o peso dese J en español, dese J xa asentado plenamente, é tan forte que incluso ridiculizan que os galegos pronunciamos coa palatal xa xe xi xoxu no canto de utilizarmos ese jaje jijoju. É curioso isto tamén, porque tanto Feixóo como Sarmiento, cando fan unha defensa da pronuncia dos galegos e das galegas, dicindo que en portugués, en francés, etc., que se pronuncia así, como facemos nós o G, o J, o X, o X. Entón é curioso que, habendo aí unha presión e unha ridiculización dos galegos perceptible nestes dous autores no século XVIII, no canto de sustituir o noso X por un G, por un J, como estaba pasando no español, como xa se asentara, resulta que nós fixámoslo noutro caso distinto e antes. É raro tamén, non? Un poquinho raro. Insisto na rareza tamén de que non se asenten as explicacións de que puideron ser influencias do árabe, habendo estes dous sons nunha lingua romance extraños, a desaparición do F, perdón, e a aparición do J en español, extraños en todas as linguas descendentes do latín, que non este asentada a idea de que poden ser influxos do árabe, que sería a aplicación lóxica do que se nos está facendo aquí, con moita máis razón, ademais. En cambio, no noso caso, un caso diferente e tal, que ten que ser. É curioso, non? Ben, despois, que é o que sucede aquí? Aquí o que sucede é que temos un fenómeno que ten un son parecido ao son do español que entra no 16 e 17, que entra no 16, pero consolídase no 17, é que esa proximidade fai que, ademais de que se marca unha diferenza con respecto á pronuncia do español, esa proximidade fai que se xa rexeitado. E ese rexeitamento, dada tamén esa proximidade á forma de pronuncia do español, pero en casos distintos, isto é moi importante, en casos distintos, ese rexeitamento alimentase con ese contido de clase colonial de rexeitamento ao popular, que nese momento é o propio da lingua, que fai que provoca este rexeitamento actual e que aparezan teorías para explicar que iso é un españolismo. De feito, esta tese españolista, se lla aplicamos, por exemplo, a pronuncia do R vibrando do R, entre, por exemplo, o R do Lisboeta, carro, que foi tomado do francés e todo isto, en época ainda non moi tardía, non moi longe, moi distante, moitas zonas do Brasil pronúnciase tamén ca faringal, é dicir, ca aspirada, e din cajo, como nós cando nos cajamos nalgo. Ben, se collemos iso, que é un caso de unha pronuncia parecida ao J do español, a velar, nun caso distinto, se lle aplicamos o mesmo criterio, teríamos que dicir que aí hai unha influencia clarísima do español, porque é un son parecido ao velar, cando non é o son de velar, para nada, e ademais non está situado no mesmo caso en que o español se usa, non din jamón, nin cousas desas. Pero, en cambio, teñen un son parecido. É a mesma lógica que estamos aplicando. É o mesmo criterio. É totalmente absurdo. Non ten sentido ningún máis que queiramos rexeitar esa pronuncia que nos diferencia do español para consolidar a que coincide co español e que desde hai tempo está admitida por unha clase media galegista que pretende dirixir o que é o que non é correcto. De feito, un dos criterios de Freixeiro Mato, superinteresante, é o rexeitamento dos gramáticos da geada, non? Entón,
Marcial Valladares chamalle un defecto de la gente idiota, pero que igual que yo chama a geada, a continuación di, lo mismo que decir verse, ciudad, Vicente, é dicir, cose seu, aquilo que nos separa do español. Cotarelo Valledor tamén rexeita a geada, pero ao mesmo tempo tamén di que onde se fala con geada tamén se fala con seseo, e que tamén é rexeitable, que seguro que o collemos dos portugueses. E non o di en clave positiva, di en clave negativa. Entón, neste caso, o cajo dos brasileiros parece un pato, como di o Celso, parece, pero non o é. Ao mellor é unha cerceta, ou ao mellor é un lavanco, porque tamén anda como un pato, tamén nada como un pato e tamén voa como un pato. Entón, eu creo que o que sí que nos chega a un punto de encontro, eu creo que é importante, é, efectivamente, a pronuncia velar de gato e agora, iso é un españolismo, evidentemente, que se dá en época recente, despois da escolarización, no momento en que non se nos ensina a ler con a nosa propia pronuncia, pero a pronuncia con geada e con seseo é a máis propia neste momento, conservada, desas formas. É dicir, eu creo que canto máis ser nunha situación de diglosia e de imposición lingüística, as formas distintas da lingua imposta máis rexeitadas normalmente son as máis propias. Por iso non ten ningún sentido que alguén utilice como argumento que no século XVIII era rexeitada polas clases medias bilingües. Home, claro, pois iso debería reforzarnos precisamente na súa reivindicación. Ben, e nada máis. Para rematar, simplemente, igual que o Celso utilizou do pato, e que ele dicía que era porque estaba colonizado polos yanquis, eu tamén quero utilizar algo de Estados Unidos, pero neste caso do movimento negro. Mentres non fagamos como fixeron os negros que vían como a súa xente alisaba, a pesar de que reivindicaba os dereitos para os negros e para as negras, alisaban o pelo e intentaban branquear a pel moitas veces para parecerse aos brancos, nun momento determinado o movimento negro dixo que había que levar o pelo afro, deixar ostentar que eran negros, para sentir orgullo de ser negros, precisamente para compensar centos de anos de sumisión e de interiorización da inferioridade. Eu creo que con isto pasa o mesmo. Exhibir sen vergonza, porque hoxe en día mantén unha diglosia interna na que falar con geada é rexeitable. Eu, se falo con geada, e falo todo o tempo como geada, son visto moitas veces como dunha clase inferior, é dicir, dunha clase traballadora arquetípica por aqueles que me escoitan e que son dunha clase media alta. E pasoume moitas veces, pasoume en entrevistas de traballo, pasoume con xente que coñecía que dicían que como de que traballaba e non crían que puidese ter un traballo que non fose manual e cousas así, que dis, claro, aquí hai un problema gordo. Co seseo pasa o mesmo, co seseo pasa exactamente o mesmo. Entón, esta diglosia interna obedece a esa marca vergonzante da galegidade, a nosa negritude, que a pronuncia sen vergoña do noso propio idioma, sen pasar polo filtro, polo coador do español. O mesmo que facemos na escrita os reintegracionistas. Escribimos o noso idioma sen pasar polo filtro, enorgullecéndonos del, aproximándonos ás outras variantes da lusofonía e sen avergonzarnos. Cando nos avergoñamos, cando nos intentamos aproximar, estamos nos pondo trabas a nós mesmos. Entón eu creo que o camiño é levar a lingua ao afro, e por iso o practico. Obrigado de novo a Celso e agardamos desde o Galicia Libre que isto servise para clarificar un pouquiño o asunto. Saúde. Ola, ben, pois eu concluo tamén aquí a miña participación neste debate no que me meteu embarcou o César Caramés. Procurei ser breve porque se a estas alturas as posicións non ficaron claras, entón é que temos un problema de comunicación tanto César como eu. Pero teño que facer algunhas aclaracións. En primeiro lugar, eu nunca abordei este diálogo como cuestión de geada sí, geada non, en plan propagandístico como formula o César. Supoño que é unha pequena un pequeno truque publicitario. A geada existen, iso que o que a geada existe, non entraría ao final, en todo caso, sobre no papel da geada na norma culta, se queredes.
Algunhas outras calificacións. César cuestiona, de alguna maneira, digamos, un dos elementos centrais da miña hipótese, que é a existencia desa variante fricativa, velar, voceada ou sonora, agá, que sería, segundo a miña hipótese, que sintetizarei máis unha vez depois, a fonte tanto das variantes debilitadas aproximantes como das variantes reforzadas geantes. Non, esta variante existe, está documentada en dialectoloxía portuguesa, está recollida oralmente, se pode escoitar. Outra cousa é que é certo que as descricións dialectolóxicas a miúde utilizan o termo fricativa para referirse non a este son en concreto, agá, senón para incluir as aproximantes, agá. Isto é certo, a falta de precisón neste sentido. Mais iso non tira que o son, na miña opinión, e de algunha outra persoa tamén, lingüista fonetista, existe e non temos ninguna razón para creer que non pudo existir tamén se existe agora. Isto, repito, sería central para comprender a miña tese. César argumenta que esta fricativa non se tería dado depois de nasais. Nunca dixen iso, precisamente. Depois da nasal estaría a variante máis forte, cuxos trazos máis se corresponden coa descripción abstracta do fonema G, que sería pois a oclusiva G, longo, e incluso en variedades congeadas. César contraargumenta sobre o meu cuestionamento a noción de aspiración, de aspirada. Digo, iso de aspirada. Sei que a geada se ten descrita como aspirada, etc. Mas, estritamente falando, teño outra noción do que aspiración, por iso o dixe. Por unha parte, a aspiración se pode entender como esa pequena saída glotal que existe en algúns fonemas, por exemplo, en inglés, do P, algunhas oclusivas, como P, T, K, en certos contextos, peer, tear, ou cool. Esa é unha interpretación da aspiración, fonemas oclusivos aspirados. E tamén, na miña interpretación, hai a consoante que realmente se pode chamar aspirada, sería en todo caso a fricativa, que non deixa de ser fricativa, glotal. Por tanto, en termos das series de consoantes por modo de articulación, non entra a aspirada. Son fricativas, tanto desde a glotal ajá, até a farinxa agá, o agá, perdón, agá, saime sonora, pero é surda, no caso ajeada, son fricativas, con máis ou menos fricazón. A noción de aspirada, nese sentido, me parece demasiado vaga. Por iso non gosto de utilizarla para isto. Existe o que se chama tamén aspiración, relaxazón, por exemplo, da sibilante, da fricativa alveolar surda se, que se dá precisamente en dialectos de geada, como a fala de Mazaricos, segundo unha mostra a cal cheguei tamén por discusións en Twitter sobre esta cuestión que apuntou alguén, Pepe da Angustia, apuntou a isto. Sí, o que se chama ese aspirado, vale? É dicir, non me parece, a noción de aspiración non me parece suficientemente precisa, ademais, dada a grande variabilidade que observo nas formas da geada, incluso da farinxea. E reservaría entón o de aspirada, repito, para ajá, o glotal, a glotal, sin constrición articulatoria. De facto, todas as descripcións da geada antigas, de observacións antigas, a definen como un son forte que chama a atención, que non, por tanto, un son forte, comparado desde a óptica, ademais, da ideoloxía lingüística do español, que é ja, de acordo a fricativa velar ja, un son forte no galego non parece moi lóxico
que fose a farinxea, nin a glotal. Non ten moito sentido, do meu punto de vista, que se considerasen eses sons fortes como de facto poden ser precisamente relaxacións dunha fricativa. Creo que se confunde, César confunde por iso, e outras descripcións da geada, a situación actual co que podo ser a orixe. Por exemplo, Santa Marina fai derivar a farinxa geada e potencialmente pode proceder da aproximante agá, mas a aproximante agá é a que temos agora. E si, a agá, pode proceder de agá, o sea, agora pode proceder de agora, pode, pero hai dous trazos aí que hai que alterar a sonoridade e o ponto de articulación simultaneamente. E parece entón menos lógico que facer derivar a geada precisamente da máis próxima que é a fricativa velar sonora agá. Eso. Quero dizer, de novo, aplícase o que é unha concepción da situación actual a interpretación histórica de geada. E como non temos gravadoras, repito, pois é moito, moito, moito especulativo, verdade? Argumentase tamén que a geada existe noutras variedades, linguas do mundo, etc. Non, existen unha serie de sons fricativos desa zona posterior, pois sí, existirán procesos, non coñezo especificamente, non? Existirán procesos ou ben de reforzamento ou de lenizón, mas non é a geada. Son sons fricativos desa zona posterior que poden existir en moitas linguas do mundo. Por exemplo, tamén existe a nasal velar en moitos idiomas, incluído o inglés, fonolóxicamente, sing, cantar frente a sin, pecado, non? Cantar, pecado. Que nós, os galegofalantes, temos problemas, eu tive problemas co aprendizaxe inglés precisamente porque sistemáticamente facía todas as nasais finais como velares e non distinguía entre alveolar e velar, de acordo? En contexto final. Tamén existe, repito, este son é fonema no inglés ou noutras linguas do mundo, non ten nada que ver co que se chame enevelar, non ten nada que ver co chamado enevelar galego, de acordo? Tamén existe en inglés a diptongazón bow, no? Low, bow, non ten nada que ver tampouco coa diptongazón que existe en galego. Unha cuestión que non tratamos porque nin hai tempo, nin debemos tampouco, pois, ainda que a menciona César, é a relación coas áreas dialectais onde tamén se conserva o seseo. Digo se conserva porque evidentemente o seseo sí que, é dicir, o se, o seseo, é dicir, o non cetacismo, o se, sí que parece na base do idioma porque é unha evolución posterior, verdade, interdental. Entón, claro, segundo un punto de vista, seseo máis geada sería o tradicional frente a non seseo nin geada, que sería máis innovador, mas tamén podemos interpretar de outra maneira. Se a geada ou se a ce, o cetacismo, é un fenómeno que aproxima o galego do español, e de alguma maneira di estas falas están españolizadas nese sentido, creo que ninguén negaría que vamos ver un fonema que é tamén minoritario no ámbito romance, que resulta que se dá en todo o ámbito do castellano, do leonés, astur-leonés, e tamén na Galiza, ninguén negaría que hai unha base aí do español para o cetacismo, non? A diferencia entre caza e casa. Moi ben. E podemos entón argumentar é o cetacismo o que marca, digamos, a españolidade, se queredes, a castellanidade do galego. Pois moi ben, nas zonas de seseo, onde non hai cetacismo, sería o G, que precisamente a geada a parecer será máis geada velar aí, a marca equivalente. Non precisamos o Z porque temos o G para indicar castellanizazón e na outra zona teñen C para indicar esa mesma castellanizazón. Este é un argumento que tamén se podría aplicar cando, digamos, dunha maneira mimética, queremos implantar interpretacións sobre o significado social de trazos aos cais non temos acceso en canto a súa orixe, a súa distribución, etc. Por último,
o papel da Geada na norma culta, non por ter un determinado trazo tampouco dialectal, sexa o que for, todo ese trazo debe pertencer a unha norma culta. E isto non significa tampouco deslegitimar a presenza da Geada. Eu penso que un modelo ortofónico da Galiza non debería ter fe, para comezar, e non debería ter Geada. Por exemplo, un modelo ortofónico do que un modelo que aproxime máis o estándar, a norma padrón formal, digamos, máis que culta, da Galiza a outras normas padrón. De maneira como sería moito útil para o mundo se o padrón lisboeta, se o padrón de Portugal, digamos, se desliboetizase un pouquiño, non? E se anortizase un pouco. Iso sería útil para o mundo. Porque se precisamente os padróns comezan a diferenciarse que son os que unen, digamos, por arriba falas moito diversas, a cousa de intercomunicación entre falantes do mesmo idioma funciona peor. Entón, personalmente, penso que a Geada non a propugno como digamos, como parte da norma ortofónica da Galiza, do galego, da Galiza, dentro, existindo como existe o mundo, o ámbito lusófono. Porque, ademais, hai un principio de relación entre os marcadores lingüísticos como diacríticos, de identidade, de clase, de extracción, etc., que por moito que se incorpore a Geada, a norma culta, non se vai superar. Que é que, por exemplo, a Geada utilizada por César Caramés nun debate formal e serio e ás veces académico sobre a Geada e o significado, non significa o mesmo que a Geada utilizada, tal vez, por incluso antepasados ou parentes da mesma persoa, César Caramés, no seu contexto coloquial. E isto é o que se chama estilización. E existe unha estilización da Geada como trazo nativo máis traído a ámbitos formais onde está vinculada aos significados, o que se di que é reflectir sobre a propia lingua, coa propia lingua, elaborar teóricamente sobre ela e posicionarse como grupo incluso de elite e de alguma maneira de clase sobre o propio significado desa Geada. E ninguén poderá convencer, polo menos a min, de que esa Geada utilizada por César Caramés ou calquer persoa nese contexto formal significa o mesmo que a Geada nativamente utilizada en contextos informais por persoas tal vez sen educación formal a través do sistema educativo. As máis das veces o que acontece con isto é, en lugar disso, xa digo, unha especie de totemización dun elemento para facelo representativo dunha identidade. Igual que, digamos, tentativas que houbo de padronizar un sotaque andaluz padrón, onde categóricamente, por exemplo, incluiría aspiración, eliminación de todo se final, por exemplo, abertura das vogais, etc., etc. Non tivo suceso por moitas razóns, en parte porque tampouco existe, digamos, o construto identitario nacional andaluz como pode existir na Galiza, etc. Mas o que quero dicir é que un dado trazo lingüístico, cando inscrito noutro ámbito comunicativo e social, xa non significa o mesmo que tiña no dialecto nativo. Por tanto, relativizo moito, digamos, a importancia, incluso a necesidade de incluir a Geada nunha norma ortofónica, culta. Moito obrigado tamén a César, eu aprendi moito, sobre todo porque me fixo reflectir, ademais, e ler outras cousas que non tiña lidos, materiais que tiña, lidos pero esquecidos, non é o meu campo. E sí que me fixo este debate relativizar tamén un pouco a miña posición sobre a influencia do español, que dizer,
tal vez antes o tiña máis claro, hai máis sombras agora, nunca suscribín totalmente o esquema de pensado en canto a súa interpretación sociolingüística. Non creo que encaixe, de acordo, mas tampouco foi un obxectivo entrar por aí, xa dixen desde o comezo. Creo que a cousa sigue aberta, continúa aberta porque aínda falta traballo de campo, fonético, experimental, de laboratorio, importante sobre isto. Obrigado de novo a César e a todos. Como república quero existir, ser soberana para poder